Prenda o micro, por favor, señora Prado. Decía que o Bloque Nacionalista Galego trae aquí esta iniciativa no obxecto de que a prestación que se ven facendo en Residencia Valle Inclán no Concello de Vilanova de Arousa a persoas maiores en situación de dependencia que se siga a prestar en este Concello, que se manteñan os postos de traballo en esta residencia e no Concello de Vilanova e que se faga cargo desta prestación e desta empresa un empresario decente. E digo un empresario decente porque o que está en este momento ao frente da empresa que presta o servizo non pode ser calificado deste xeito. A situación da residencia Valle Inclán, o Bloque Nacionalista Galego xa o trouxo aquí a este Parlamento en outra ocasión, preocupados pois pola situación na que estaba esta residencia de gravísima conflictividade laboral, co despido de 39 persoas, todo o comité de empresa e todo aquela persoa que osou facer algún tipo de reclamación a respecto dos seus dereitos laborais, que foi recoñecida polos xulgados como que foron despidos improcedentes. En este momento xa hai máis de 20 sentenzas declaradas improcedentes, sentenzas que empezaron a producirse no mes de outubro do ano 2013 e que a data de hoxe non foron readmitidas ningunha destas traballadoras na empresa, a pesar, insisto, desas sentenzas xudiciais. Unha situación escandalosa polo que se refire, que digo que é un conflito laboral, pero tamén un conflito social, porque están por medio a prestación a máis de 100 persoas. O Bloque Nacionalista Galego preocupouse por esta situación, trouxémolo aquí ao Parlamento, porque estamos diante dunha situación onde a Xunta de Galiza, en concreto a Consellería de Sanidade ou de Emprego e Benestar, triplemente ten responsabilidades por triple razón. Primeiro, por ser a empresa que ten concertado o servizo, un contrato de case 6 millóns de euros por un importe de máis de 1 millón e pico de euros anual, porque a autoridade laboral no ámbito territorial da Comunidade Autónoma de Galiza e porque é o órgano de contratación nun contrato de xestión de servizos e é o órgano a administración competente en inspección de servizos. É dicir, unha consellería que ten toda a responsabilidade no que está a pasar en esta residencia e que durante todo ese tempo mantivo unha posición de estar mirando para outro lado, unha posición de ausencia e de non facer nada por solucionar este problema. En setembro do ano 2013 nos preocupábamos por esta cuestión, a cuestión desta residencia xestionada teóricamente por Viaxes Silgar, e que a esa data tiña trasladado a prestación do servizo a outra empresa Nurtime, só contaba con un traballador e resulta que a Consellería de Traballo e Benestar seguía mantendo o concerto con Viaxes Silgar e seguíalle transferindo fondos a esa empresa. Preocupámonos porque se lle debedaban anualidades ás traballadoras e traballadores e porque unha situación que estaba encauzada no ano 2011, encauzada porque en aquel momento procedeuse un concurso de acreedores que foi pactado entre a empresa e estes acreedores, de xeito que se estableceu un calendario de pagos que durante o ano 2012 foi respetándose, foi cumplíndose, pero a principios do ano 2013 chega a empresa un señor chamado Martínez Núñez, que ao principio foi como delegado e apoderado da empresa, que procedeu ao despido
indiscriminado de traballadores e traballadoras. Insisto que está máis que demostrado que foi por cuestións puramente ideolóxicas, recoñecidas incluso polo alcalde do Concello de Vilanova, onde o que pretendeu e recoñeceu en medios de comunicación foi facer unha limpeza de todas aquelas persoas que lle podían, según o seu parecer, molestar, e que o que fixo foi empezar cunha derivación de fondos de Viaxes Silgar, que era a empresa coa que tiña contratada a Xunta o servizo hacia Nurtime. O que fixo foi ir descapitalizando a empresa dun xeito máis que evidente, chegando á situación que a estas alturas a empresa debe máis de 700.000 euros á Tesorería da Seguridade Social e débelle máis de 500.000 euros ás traballadoras despedidas e non readmitidas deste complexo. Encontramos, ademais, con que estamos diante dun desfalco ás arcas públicas, porque a Consellería estalle pagando a unha empresa, hai unhas sentenzas que din que estas empresas teñen que ser readmitidas e que, entre tanto, están cobrando os subsidios de desemprego e que, en vistas de como foron evoluindo os feitos e é que a empresa está descapitalizada, nos podemos encontrar con que o día 26 se vai a proceder a subasta desta empresa. Podemos encontrarnos con que a débeda que tiña no ano 2011, que era de 2 millóns de euros e que estaba perfectamente establecido un plan de pagos e ao mesmo tempo poder pagarlle ás traballadores e poder seguir prestando a atención, topamos que en este momento a débeda é de máis de 7 millóns de euros e que, como decía, podemos encontrar na situación de que, feita a subasta, quen acolla a empresa queda libre prácticamente de cargas, queda libre desta débeda e que as traballadoras terá que pagarlles o Fondo de Garantía Social, co cal estaremos pagando 2 e 3 veces por a non solución deste problema. E a cuestión é que non había que ter chegado a esta situación. A Xunta e a Consellería de Traballo e Benestar era perfectamente coñecedora do que estaba pasando en esta residencia e non fixo absolutamente nada. Non paralizou o convenio, non abreu un expediente sancionador, pero a que a estas alturas non sabemos que pasou con el, permiteu que as traballadoras, a pesar das sentencias judiciais, non sexan admitidas, permiteu a descapitalización dunha empresa que estaba tendo un contrato e chegamos a este momento onde o xulgado vai a proceder o vindeiro día 16 a subasta desta empresa. Diante desa situación, o BNG presenta unha iniciativa que, como dicía ao principio, o que pretende é garantizar que se siga dando esta prestación no Concello de Vilanova, que se siga mantendo o concerto de 110 plazas, que se lle respeten os dereitos laborais ás traballadoras e que non se lle adxudique o concerto de xestión de servizo público a ningunha empresa que teña como titulares a ningunha das persoas implicadas en esta tremenda desfeita. E a nosa sorpresa, señores e señoras do Partido Popular, é que diante desta situación e diante da inacción da Consellería durante meses, nos encontremos con que o día 5 deste mes de marzo, cando xa sabían e eran coñecedoras da situación de subasta que se iba a producir o día 26, que quite por o procedemento de urxencia, a Consellería que quite por o procedemento de urxencia a contratación e a reserva de ocupación de prazas no Servicio de Atención Residencial para persoas maiores en dependencia no Concello de Vilanova de Arousa e subsidiariamente en outros concellos da provincia de Pontevedra. Realmente sorpréndenos que, cando non fixe absolutamente nada por solucionar esta situación, quite agora por urxencia esta resolución publicada no DOGA o día 11, que remata hoxe a presentación de propostas por parte de empresas e que se abrirán o vindeiro día 21, e que xa que non fixo nada antes non esperara a ver se había algunha empresa que se fixera cargo desta residencia e a partir da hora dese momento actuar e ver se estaba en condicións de renovarlle o contrato, de renovarlle o convenio e de prestar o servizo e de garantir os dereitos tanto das traballadoras como dos doentes ou das persoas maiores ali atendidas. A verdade é que para
sorprenderse. Dende logo, parece evidente que, unha vez máis, a Consellería non busca solucionar o problema, sino busca salvar a situación a unha empresa amiga, co cal a nós parecenos realmente escandaloso. Pedímoslle que sexan quen de asumir a responsabilidade que teñen e que sexan quen de votar a favor da iniciativa do BNG, que non é outra de manter emprego público e de manter unha residencia que está prestando un servizo. Gracias, señora Prado. Señora Solla, ten vostede a palabra. Gracias. Ben,